amosaros un vídeo que preparamos especialmente para esta ocasión. Este é o resultado dun traballo en equipo que levamos a cabo ao longo de varias semanas. Falamos do que significa igualdade. Do desequilibrio histórico entre homes e mulleres. Asistimos a unha charla informativa sobre estereotipos. Procuramos información sobre persoas que traballan a prol da igualdade, como a xornalista Katia Súa e o ginecólogo Denis Mukwege. Reflexionamos sobre o noso papel na sociedade. E a partir de todo isto, compusemos a letra dunha canción empregando unha melodía popular. Gravámola e montamos este vídeo que desexamos que sexa do noso agrado. Antes de rematar, queremos agradecer especialmente á Asociación Cultural Retrousa de Cela a súa colaboración na parte instrumental da canción, ao profesor de música do Instituto Illa de Ons, Javier Blanco, que nos axudou a facer a grabación das voces, e ao profesorado do noso colexio, que coa súa implicación nos ensinou o que significa traballar en equipo. Grazas a todos.